A Asociación de Ourense é unha das 5 entidades que conforman a Federación Galega de Dano Cerebral. Somos 5 entidades que temos máis de 20 anos acompañando a persoas e familias que enfrontan unha lesión cerebral. Coa idea que presentamos, queremos dar unha resposta ao momento crítico da alta hospitalaria. Cando estas familias reciben a alta, a queixa común é que marchan cara a casa sen información, en estado de xoque e desorientadas, e isto fai que perdan oportunidades de recuperación e que aumente o estrés e o duelo que viven. Coa nosa proposta queremos humanizar ese momento. Plantexamos unha intervención lóxica que se iniciaría dentro do propio hospital. Por unha parte, querese establecer un punto informativo en planta que ofreza información clara e accesible. E por outra parte, para que as familias que o desexen, facilitaríanse valoracións na propia planta para o posterior acceso á rehabilitación continuada, evitando así os tempos mortos. Deste xeito conseguimos orientar as familias e iniciar o acompañamento desde o principio. Logramos activar a rehabilitación, cando é máis eficaz, e reducimos a incerteza. Os aspectos innovadores do proxecto son que, primeiro, se pretende protocolarizar a intervención en planta e durante a propia hospitalización, para mellorar a continuidade existencial, pero, e isto é moi importante, sin interferir na labor sanitaria. Segundo, tamén se garanten os itinerarios claros para as familias, facendo case traxes a medidas para as súas necesidades. E, por último, estaríase a integrar o terceiro sector dentro do hospital. En definitiva, a idea do proxecto é crear unha ponte con o noso modelo de atención favorecendo unha derivación ordenada. Un modelo no que contamos con servizos adaptados para cada fase do dano cerebral. Contamos cun servizo ambulatorio para as fases iniciais, onde se prioriza a rehabilitación intensiva, e contamos cun centro de día terapéutico para as fases máis crónicas, e nel traballamos o mantenimento das capacidades, principalmente. Así, para pechar a idea, integrando todo o percorrido desde a alta hospitalaria ata a atención da asociación, pensamos que estaríamos humanizando todo o proceso mentres que melloramos a calidade de vida das familias e das persoas con dano cerebral.